Ben, boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo a esta sesión ordinaria do pleno correspondente aos xoves día 30 de xuño. Saudar a todas as persoas que nos están a seguir telemáticamente. Vamos a empezar cos puntos da orde do día. Punto número 1, aprobación se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas que foron o día 26 de maio de 2022. Maite Benegá? PP? Sí. Fican aprobadas. Punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. Estiveron a disposición dos concelleiros no expediente. Fica aprobada. Maite? Perdón. Punto número 3, aprobación do acordo regulador do precio público para a suministración de recarga en puntos de recarga municipais. Ben, este punto de recarga eléctrica de vehículos foi conquerido por este grupo de goberno nunha xestión que ia aparellada coa subvención do IDAE, da cambio de luminarias no contrato de alumeado público. Con esta medida, facemos unha Ribadavia máis ecolóxica, máis sostible, que tamén facilita aos veciños e veciñas que queiran adquirir vehículos ou que teñan necesidade de recarga, pois que darlle facilidades. Este acordo regulador contempla todas as posibilidades para ampliacións futuras de recarga e unha ordenanza xeral máis amplia para posibles puntos futuros de recarga e diferentes cargas que poden ser a rápida, semirrápida e lenta. Hai que sometelo a aprobación inicial, exposición pública, esperar se hai alegacións. O acordo explica tamén o precio kilovatio e funcionará a través dunha aplicación móvil que, o mantemento falamos con varias empresas, ainda non están pechadas. O mantemento, quería decir, da aplicación sería alrededor de 10 euros mes. Tamén o precio de kilovatios é moi similar ao de todos os concellos, están precios orientativos dos concellos. Entón, temos que... Queres debate, preguntas, sí? Maite Benegá? Funciona o micro? Boa tarde. Entendo que sí. Vale, pois boa tarde a todos os compañeiros e tamén a xente que nos pode estar seguindo. Nada, como se dixo xa o xoves pasado, estes precios foron consultados, supoño que con algunha empresa onde xa existe. A nos parece ben, de feito vamos a votar a favor, nos parece ben e oxalá se poidan facer máis servicios deste tipo para o noso concello e para a ciudadanía que vos son. E en canto ao precio, pois non sabemos se vai ser pouco, se vai ser moito, que se vai cobrar, porque claro, como isto todo está tan volátil, pois, pero entendo que tamén, aínda que hai poucos coches deste tipo, supónse que van a seguir aumentando, tamén dou por feito, aunque a veces igual non poida ser así, que unha persoa que ten un tipo deste coche vai poder, ou xa sabe que vai ter que facer esa recarga e vai ter que gastar ese prezo. E nada máis, vamos a votar que sí, grazas. Grazas, Maite. César, Partido Popular. Ben, boa tarde, moitas grazas. O noso voto vai a ser a abstención e o que quero é aproveitar esta proposta para lembrar que o Grupo Municipal do Partido Popular presentou unha moción, se non recordo mal, en setembro, creo, do ano pasado, setembro ou novembro, ahora non lembro con exactitude, para solicitar a bonificación aos vehículos eléctricos e híbridos enchufables do IVTM. Nos parecenos ben que se poñan puntos de recarga, pero entendemos que tamén se quere apostar por o cambio e a transición cara este tipo de vehículos, pois unha bonificación no imposto pode ser máis efectiva. E nada, en referencia aos prezos públicos o noso voto de abstención, pero recordamos e pedimos que se leve adiante esa modificación da ordenanza do IVTM. Gracias. Grazas, César. Brais, como digo, Maite, perdón. Ben, grazas. Tamén saudar a todos os presentes e aos que nos poidan estar vendo desde a casa. Ben, o objetivo xa está explicado e o objetivo é fundamentalmente dobre. Primeiro, situar a Ribadavia nun punto de paso, é importante, cada vez hai maior demanda e afortunadamente tamén
maior parque móvil de vehículos eléctricos, e o certo é que entre Ponteareas e Ourense na A52 non había onde parar, non? Isto tamén debe ser, e vai non a ser, un reclamo para este tipo de condutores e de cidadáns que usan este coche. A súa ubicación tamén está pensada nese sentido, nas portas do aparcadoiro municipal de Alameda e tamén nas portas do casco histórico, por lo tanto están no centro, non están nunha esquina donde evidentemente prácticamente a persoa de fora que veña a Ribadavia, evidentemente, mentras carga o vehículo, e estou seguro que ficará tamén e consumirá tamén outras cuestións en Ribadavia. E, por outro lado, é fomentar tamén que os propios veciños teñan unha facilidade e a hora de pensar se cambian o vehículo e adquiren un vehículo eléctrico, isto é a mellor forma de potenciar e de promocionar a adquisición e o cambio de mecánico a eléctrico, co conseguinte benestar e beneficio, quero decir, para o medio ambiente. O da tasa na realidade a día de hoxe, inda que se aplicara, como digo, o Partido Popular, é certo que presentou esa moción, pero a día de hoxe, vehículo eléctrico, falábamos nas comisións o pasado xoves, e o consenso era que non hai ningún, co cal, iso é así. Eu creo que isto sí fomenta moito máis a adquisición e é unha realidade, unha cousa, está ben sempre este tipo de medidas e evidentemente a lógica é aplicalas, pero isto sí é tangible e isto sí nos consideramos que vai a beneficiar realmente a esa transición que, inda que sea progresiva, é necesaria. Grazas. Grazas, Brais. Algunha quenda máis? Non? Pasamos a votación. Votos a prol? Votos en contra? Abstencións? Grazas. Pasamos ao punto número 4, modificación da ordenanza fiscal número 10 reguladora da taxa de mercados. Hai unha persoa que ten un posto xa na Praza de Abastos e quere ampliálo co que está colindante. Este posto non estaba previsto como... non tiña destino, estaba como uso común e de exposicións, entonces, temos que sacalo, pois, modificar a ordenanza para darlle saída ao posto, estar a exposición pública, se hai alegacións, con este acordo, pois se ve que o antes posible queremos que sexa ocupado, sacarlle rendemento máis vida á Praza de Abastos. Maite Venega? Bueno, pois nós tamén neste punto vamos a votar a favor. Xa sabíamos que tamén esta persona estaba interesada nese posto, que ao parecer hai que cambiar a ordenanza porque estaba como expositor. Entonces, nos parece ben. E, como sempre digo, a nosa intención é seguir dinamizando esa Praza de Abastos, que ten que ser un referente, sobre todo por o lugar onde se atopa e por o bonita que é. Felicitar a todas as persoas emprendedoras que se están animando e atrevendo a poñer un negocio na Praza de Abastos, porque penso que para todos é unha noticia moi boa para o noso concello, para toda a comarca, que persoas daqui queiran quedar aquí a traballar, queiran intentar vivir do seu traballo. A mí pareceme das mellores iniciativas, de verdade, e felicito a todas as persoas que o fan. Grazas. Grazas, Maite. César? Ben, pois nós vamos a votar a favor tamén da proposta, da modificación da ordenanza. Grazas. Brais? Pois vamos a votar. Votos a prol, unanimidade. Vale, perfecto. Pasamos ao punto número 5, modificación da ordenanza fiscal número 23, reguladora da taxa de ensinanzas especiais. Modificamos esta ordenanza fiscal da taxa do Conservatorio e da Escola de Música para dar máis facilidades a xente que acceda á cultura. E tamén, según me contan os funcionarios, daba lugar a erros, vale? Porque estas bonificacións, había 3 tipos, por ser residente, por ser familia numerosa e por segundo fillo, terceiro fillo, cuarto fillo. Parecía que estas bonificacións que só se podían acoller os de Ribadavia, os que estaban empadroados, e non os de familias numerosas
aquí entendíamoslo perfectamente, pero daba lugar a erros, vale? Entonces, se prevé unificar as bonificacións tamén para empadronados e non empadronados, para que non haxa lugar a erros e a non discriminacións. E, bueno, neste caso só había 2 persoas afectadas, as familias, bueno, que había dúbidas con isto, bueno, o mellor é pois modificar esta ordenanza fiscal. Maite, Venega. Bueno, pois tamén aquí vamos a apoiar. Sempre decimos tamén que nos parece moi ben e que tamén se debe axudar as familias con menos recursos. Neste caso, bueno, pois son as familias que teñen máis fillos, que lle é máis difícil pois poder pagar. É dicir tamén que é un servicio pois público educativo o que presta o noso conservatorio, do que sempre digo temos que estar moi orgullosos de poder telo. Sabemos que é un custo moi elevado para o noso concello e, por tanto, tamén desde aquí invitar, como sempre invitamos a outras administracións a colaborar con este, sobre todo tamén con labores de mantemento, porque debido á súa ubicación, que está moi ben ubicado na Casa da Cultura, pero tamén ten moi próximo unha biblioteca que tamén está ben ubicada, eu non digo que non, pero bueno, sabemos que o mellor se fixera un aislamiento ou algunhas reformas que fan falta, pois quedaría bastante mellor a cousa. Entonces, o noso voto vai a ser que sí e que se siga traballando e funcionando como hasta ahora por parte do Conservatorio. Grazas. Grazas, Maite. César, Partido Popular. Ben, o noso voto vai a ser favorable tamén. Ben, Brais? Sí. Non teña pensado, pero unha aclaración, porque nas comisións me preguntaron e, bueno, o explicou ora a alcaldesa, unha corrección lingüística e que aclarar un pouco mellor a redacción, non? Porque era un pouco confuso. Evidentemente, o Concello, os gobernos que pasan por aquí saben do esforzo que supón manter e soster un conservatorio en solitario, manter e soster a oferta enorme, a oferta cultural que hai en Ribadavia, igual que tamén saben do importante que é a Praza de Abastos, abordado no punto anterior, e do esforzo tamén en recursos que supón, non? Evidentemente, Ribadavia, se quere seguir sendo unha vila importante, pois ten que facerse eses esforzos. Por desgracia, moitas veces en solitario. E isto, desde logo, oxalá outras administracións tomen ben nota e aborden ou, polo menos, empecen a colaborar con Ribadavia no que é o conservatorio, porque non deixa de ser unha educación reglada e o lóxico é que a Consellería de Educación ordenar un pouco todo o mapa de conservatorios de Galicia e, bueno, de alguna maneira tuver unha política galega ben feita e ordenada para un potencial enorme que o das bandas e o da música en Galicia. Gracias. Grazas, Brais. Sometemos a votación este punto. Votos a prol. Unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto número 6. A adhesión se procede do Concello de Ribadavia ao proxecto Biopet. Bueno, este Biopet é un programa que acolle de modo temporal as mascotas das mulleres víctimas de violencia de xénero. Bueno, no caso de que a víctima non teña un lugar seguro para onde deixar o seu animal de compañía, se activaría un protocolo para buscarlle acollida, vale? Aprobouse a adhesión en pleno, enviouse á Deputación e agora temos que ampliar o acordo plenario. Maite, Venega. Bueno, pois tamén vamos a votar que sí. Nos parece ben. Eu son unha defensora tamén dos animales e encántanme. Entonces nos parece ben que estes animais que son tamén pode ser víctimas da violencia de xénero, igual que as persoas, pois que poidan ter unha vida digna e poidan, se non estar cos seus donos, pois estar nun sitio onde se poidan tratar ben. Xa sei que non ten nada que ver, pero é coherente tamén, igual que se defenden os animales, defender ante todo as persoas. E estes días que estamos vendo como
hai migrantes maltratados e cousas que nos están un pouco facendo dano a todos, penso pois que non olvidarse tamén de que os animais son importantes, pero as persoas, para min, por lo menos, son primeiro. Grazas. Grazas, Maite. César, Partido Popular. Ben, o noso voto vai a ser tamén favorable. Este é un acordo que se adoptou xa tamén na Deputación Provincial no pleno hai 2 meses, se non recordo mal, que ademais que ten delegada a competencia de recollida de animais por parte deste Concello, que está adscrito a ese convenio. Polo tanto, bueno, pues, nos parece ben e votamos a favor da votación. Grazas, César. Brais. Moi breve. Bueno, isto é unha iniciativa do Goberno do Estado que é sensible e fai ben selo, porque moitas veces e o vemos no noso día a día, as mascotas non son só as de compañía, non son tamén transmisores de afectos e, sobre todo, cando unha persoa se atopa nunha situación de violencia de xénero, pois justamente cando máis afecto che fai falta, e aí a mascota, pois normalmente, a diferencia das persoas, o fai, a maioría das persoas, o fai sin pedir nada a cambio. En todo caso, non ten nada que ver co que comentaba Maite, son outros temas que merecerían un punto propio e que este non, desde logo non é. E, bueno, esta é a iniciativa do Goberno do Estado e que o Concello se sume. Nada máis. Grazas, Brais. Entón, entendo que por unanimidade, vale? Fica aprobada. Punto número 7, moción do BNG de medidas fronte á subida de precios. Maite, nos explica así directamente. Sí, bueno, pois mira, que rápido chegamos xa aquí. Sí, presentei nas comisións a semana pasada, xa expliquei un pouquiño ali, porque, bueno, o resto de grupos non o tiñan, entonces pues, tamén tuveron esta semana para botar un vistazo, pero bueno, creo que a moción é bastante simple, creo que é un tema, desgraciadamente, que está na actualidade, digo desgraciadamente porque estamos vendo como día a día a vida se está encarecendo hasta niveles que non sei se vamos a poder soportar todos. E bueno, pois nos intentamos aquí nestes puntos demandar algunhas propostas que nos parecen importantes, porque claro, se os prezos suben pero os salarios se manteñen, pois é difícil chegar. É verdade que xa dixen outro día que se están aprobando medidas que intentan paliar e axudar as persoas que son máis vulnerables, pero igual non van a ser suficientes. Tamén se fixou o salario mínimo interprofesional, pero, como digo, estamos padecendo. Eu penso que é unha crisis grave, moi grave, máis grave dos últimos 40 anos, me vou atrever a dicir, Entonces, pois, bueno, no que se poida facer, pois, mira, pois, intentamos demandar ao Goberno central e ao Goberno galego pois estas medidas que son uns puntos como é esa subida salarial acorde coa suba de prezos, as axudas que se poidan facer autónomos e medianas empresas e, sobre todo, que sempre insistimos que pague quen máis ten, porque non se pode sempre estar castigando os máis débiles. E, bueno, incluso tamén solicitamos gastos para axudas como son vivenda e outras cousas. Entón, bueno, que digo, unha moción que desgraciadamente é actualidade e creo que vai seguir sendo. Grazas. Grazas, Maite. Que ainda veces a Moi ben, moitas grazas. Ben, nos compartimos en parte o diagnóstico da situación e en parte tamén as solucións que se propoñen. Non estamos de acordo 100% con elas, por iso o noso voto vai a ser a abstención. Pero sí, evidentemente, eu coincido, como dicía antes, coincidimos no diagnóstico no sentido de que estamos nunha situación complexa na que é oportuno tomar medidas e intentar axudar dende logo a quen máis o necesita. Polo tanto, xa digo, evidentemente non nos vamos a opoñer, pero bueno, hai cuestións nas propostas que se fan que eu entendo que o mellor non teñen o efecto que se persigue, polo tanto o noso
voto vai a ser a abstención. Moitas grazas. Grazas, César. Quenda de Brais? Sí. Sí. Eu vou intentar ser breve. Ainda que o tema é evidentemente de unha complexidade importante. Empezando casi polo final, o do PP decía ahora que non estaba a favor do 100% das propostas que se propón nesta moción. Na realidade non é que estea ao 100% a favor. Na realidade que o seu partido, imagino que tamén, está en contra de todas estas, porque na práctica é o que fan. Empezando porque Núñez Feijóo está pedindo, e polo tanto o Partido Popular, baixada de impostos ás eléctricas, como se xa pagaran moito. É dicir, é unha cousa asombrosa. O problema desta crise, bueno, eu creo que a de 2008 foi peor, porque foi un estúpido, un orgullo, e, polo tanto, unhas repercusións moito máis drásticas, pero se queremos ir á raíz do problema, evidentemente trascende a cuestións de Estado, por suposto da Comunidade Autónoma e deste Concello. Na realidade, eu estou a favor do espírito e creo que todos estamos a favor, polo menos os que decidimos no seu día formar goberno, tamén o fixemos para levar á práctica cousas que a veces son pequenas, pero son tangibles e lle beneficias aos veciños que menos renda teñen e que peor o están pasando. E iso foi o que nos moveu a aprobar xa o ano pasado unha renda de bono axuda ás rendas máis baixas de 6 meses e que este ano subimos a 12 meses. E esa renda e ese bono e esa axuda tangible e real que afortunadamente o goberno pudo quitar adiante foi de axuda a rendas máis baixas para pagar a luz, para pagar a auga, para pagar o aluguer, para pagar a alimentación e mesmo vestimenta. Entonces, eu creo que estas pequenas cousas que podemos facer desde os concellos sin abordar de raíz, insisto, un problema dunha envergadura maior e dunha complexidade importante, eu no espírito estou totalmente de acordo coa moción e na realidade, na terra na que nos tocou vivir, en Ribadavia, pues, evidentemente, creo que o Concello somos, eu creo que exemplares, somos vanguarda en moitas cousas de servicios sociais. Eu mesmo diría, en toda a provincia, e respecto en comparativa con vilas como a nosa, concellos como o noso, con toda a modestia o digo, e ademais se pode dicir desde fai moitos anos, Ribadavia evidentemente vanguardia en servicios sociais, e creo que esta medida deste goberno actual reforza esa visión e esa aposta decisiva por amparar e axudar a quen máis o necesita. Grazas, Brais. Eu quero decir tamén o que... Queres falar ti, Manuel? Sí. Vale, boas tardes a todos os que estamos aquí, a todos que nos seguides polas redes e os medios sociais. Bueno, Maite, parece ben a iniciativa, vamos a votar a favor, evidentemente, pero quero que sepas, non vamos a votar a favor, vamos a estar. Bueno, pois foi un malentendido. Bueno, explicas ti. Eu que a maioría das medidas que plantexas foron aprobadas xa por o Goberno do Estado. Vale, no plan de choque como resposta á guerra. Medidas para axudar a familias, traballadores, bonificación do céntimo, revisión de alquileres durante los próximos 3 meses, extensión a 600.000 familias do bono social, prórroga hasta o 30 de xuño da rebaixa impositiva da factura da luz. En definitiva, España destinará 1.200 millóns de euros en el 2022. Tamén hai aprobadas a medidas polo Goberno do Estado para apoiar o texido económico empresarial, nova línea de avales ICO, vencimiento de préstamos tamén hablados por ICO, paquete de axudas tamén por sector de agricultura e gandería de outros 60 millóns de euros, etcétera. Medidas en materia de transportes, inyección de 1.000 millones de euros al sector del transporte que beneficiará la rebaja de los mínimos. Nuevo fondo de 450 millones a las empresas que transporten mercancías de pasajeros en función del tipo de vehículo, medidas en materia de ciberseguridad, nuevo plan nacional de ciberseguridad, medidas en materia de energía para abaratar el precio final de
de electricidade a hogares e empresas, é dicir, que xa están aprobadas estas medidas no último Consello de Ministros e creo que se aprobou alguna máis. Entonces, bueno, non sei se agora a abstención por que motivo será, pero lo que planteas creo que o Goberno do Estado xa se volcou bastante. Gracias. Grazas. Quería decir que o noso voto vai ser abstención porque, bueno, estas medidas están adoptadas e aprobadas polo Goberno Central, todo o que expuxo Manuel, no sentido de competencias do Concello, como explicou Brais, o Concello está asumindo competencias e actuando en materia de adopción de medidas contra a subida de prezos, co bono social ampliouse o importe aos beneficiarios, o bono de aluguer, o da luz, a conciliación familiar, que se amplían as prazas, e o Goberno Central, como digo, tomou medidas e aprobou varios decretos esta semana, como anteriores, como o salario mínimo interprofesional, baixada da gasolina o tanto por cento de desconto, acordos para poñer límite ao gas, aprobar esta semana diferentes decretos. O noso voto vai ser, como digo, abstención, estamos agardando as medidas da Xunta de Galicia. Vale, esa é a explicación por a nosa abstención. Queres a quenda de peche? Nada, agradecer as explicacións que deu tanto un grupo como outro, e eu evidentemente vou a votar a favor, só faltaría, e espero que todo o que se aproba sea, por suposto, para beneficiar a xente, encantada da vida, eu e todos, creo. Tamén son consciente xa comentei tamén en comisións, do gran esforzo que ten que facer un concello como o noso para atender esas demandas da xente máis necesitada. Son consciente e me parece moi ben que se siga facendo, eso dende logo. Grazas. Grazas, Maite. Pasamos a votación. Votos a prol. Maite Benegá, votos en contra. Abstencións. Grazas. Pasamos ao punto número 8, moción do Partido Popular polo novo mapa concesional de autobuses do Goberno Central. Explícanos directamente. Sí, ben, moitas gracias. Bueno, nada, a moción xa teñen todos os grupos, puideron haber. É unha proposta, todo o mundo sabe que se está elaborando ese novo mapa concesional de liñas de transporte a nivel estatal. A elaboración ou o diseño dese mapa, que aínda está en elaboración, por lo tanto non é unha cuestión fixa, por eso creo que é o momento de pronunciarse e facer propostas ao respecto, pois provoca que unha serie de localidades en Galicia queden sin paradas, entre elas estaría Ribadavia. Sabemos que hai pendientes negociacións entre o Ministerio e a Xunta para perfilar este novo mapa de concesións, pero, bueno, nos entendemos que é bo que o Pleno tamén se manifeste pedindo que se respeten esas paradas de Ribadavia e que se modifique esa proposta inicial do mapa concesional. Entón, ese é o sentido da proposta que traemos hoxe ao Pleno para que o Pleno de Ribadavia se posicione ao respecto. Moitas gracias. Grazas, César. Maite Benegá. Bueno, pois o BNG súmase a esta moción, vamos a votar que sí. Sobre todo vamos a votar que sí porque o BNG tamén está presentando xa en outros concellos algo parecido. Eu agora xa non o presentei aquí porque xa estaba presentada por parte do Grupo Popular. Encontrase esta lei en tramitación todavía, pero se me permite, gustaríame ler algo aquí que pon sobre esta lei que a mí me parece tamén contradictorio, porque dice: ten por obxecto principal construir o marco normativo que permita que as políticas públicas de transporte e mobilidade das administracións en España respondan mellor á necesidade real da cidadanía e aos retos do século XXI. Ademais, recoñecerase a mobilidade por primeira vez como un dereito e un elemento de cohesión social e que contribúa ao estado de benestar e á necesidade de que as administracións faciliten o exercicio dende o dereito establecense os principios reitores das administracións públicas neste labor. Pois a min isto que están dicindo aquí pareceme unha contradición, porque é todo o contrario. Se queremos o benestar, se queremos, como sempre decimos, que a xente siga vivindo no rural, que se estableza no rural, pois con isto se nos van a quitar. Xa temos pouco transporte público e se ainda nos van a quitar o pouco que temos, pois entonces xa non sei
que nos vai quedar. Despois, tamén decir que noutras comunidades, por parte dos gobernos, case todas as comunidades teñen un transporte, por lo menos, de tren de cercanías. Porque vas a calquera sitio, ti tes un tren de cercanías que te acerca a calquera sitio. Aquí é que xa, como digo eu, non pasan trens, non pasan autobuses e dentro de pouco non sei porque que vai pasar. De feito, mira, atopeime outro día aquí do 24 de xuño de 2021, donde o BNG tamén xa solicitaba aí en relación con isto algo relacionado co mantemento do tráfico ferroviario. Despois, reposición das liñas de autobús no noso concello, que tamén foi un servicio que parece ser que non tiña demanda ou que agora só se fai por demanda, que claro, que se non hai xa non vas a coller o autobús nin o tren, evidentemente, porque sabes que non vai pasar. Entonces a xente ves obrigada a coller ou un taxi ou a recurrir a un familiar, se que o ten, ou a xente que vai a, non sei, é o que digo, o AVE chegou a Ourense, sí que chegou, pero eu sigo dicindo que parece que chegou para levar a xente aquí a Madrid, non ao revés. Esa é a miña humilde opinión. Gracias, vamos a votar que sí. Grazas, Maite. Sí, Brais primeiro. Ben, na realidade, ás veces, escoitando a compañeiros deste pleno, non sei ben se se ten claro de que se está a falar neste novo mapa ou de se hai unha intención de mesturar datos, de mesturar planos, de mesturar na realidade a realidade. O portavoz do PP, que é o grupo que propón e presenta esta moción, tampouco expuxo, non sei se o sabe, supoño que sí, tampouco expuxo o Partido Popular, o grupo promotor, que en que se concreta esa retirada de servicios a Ribadavia. Non sei se o sabe ou se o vai a decir na súa próxima quenda, pero estaría ben que o dixera. En que afecta na realidade a Ribadavia? Non digo a Ourense cidade, digo a Ribadavia. Un dato importante. É certo que, igual que dixen na anterior, no espírito da moción e no que trascende, nós desde logo estamos a favor, é dicir, calquer veciño de Ribadavia o vai a estar, é dicir, ninguén quere que lle recorten servicios ou que lle quiten transporte. Eso é obvio, é como decir, estamos todos a favor da paz mundial, é unha obviedade, non? Entón, bueno, nos tamén, por suposto, nese espírito estamos a favor, pero transcenden cousas de moito máis, de moita maior fundura, non? Por exemplo, hai que recordar que, polo menos o noso grupo, fixo alegación no seu día ao Plan de Mobilidade de Galicia da Xunta de Galicia. Porque a realidade é que actualmente ir de Ribadavia ou desde Ourense cidade a Madrid está mellor que nunca. Está o servicio mellor que nunca na historia. Se chega rapidísimo, hubo unha inversión moi potente do Estado e, desde logo, somos uns afortunados de que podemos viaxar a unha capital europea, oxalá o puderamos tamén facer a Lisboa, por exemplo, en 2 horas xa. Tamén hai que decir que tamén hai un único bus, ou polo menos que eu coñece, igual me equivoco, porque evidentemente isto non é infalible, pero eu coñezo un único bus que sí, ás 8:45 chega a Ourense, e sale o AVE, quero decir, sale un bus de dirección Vigo que para en Ribadavia, vale? Isto é un dato importante, aquí tampouco se menciona, e iso é unha competencia da Xunta, só hai un único bus, o resto, o último, que sale ás 11 de Ourense, non para en Ribadavia, vai directamente a Vigo. Isto podría ser unha reivindicación do Partido Popular tamén, me gustaría que houbera máis buses que enlazaran o AVE con Ribadavia por estrada, que é competencia da Xunta de Galicia. Eso si reforzaría os servicios no rural, na Galicia do rural que prometeu Núñez Feijóo e que ao final evidentemente foi cero investimentos. Entonces, cando falamos de servicio por estrada e de mobilidade e de artellar a comunicación na Galicia interior e na Galicia rural, creo que facerse trampas ao solitario e falar de generalidades non axuda e non enfoca ben o problema. O problema é este que eu estou a comentar, porque a comunicación
sea a través da empresa Avanza ou de outra que no futuro haxa, a comunicación con Madrid está moi ben cuberta desde o meu punto de vista gracias a Adif e Renfe, desde o meu punto de vista. O problema é na comunicación a Vigo, na comunicación a Ourense, na comunicación ao Carballiño, na comunicación a Santiago e viceversa. Eso é o verdadeiro problema. E esa é unha competencia da Xunta de Galicia, precisamente. Por eso, volvo a decir, a paradoxa desta moción e, bueno, no espírito podemos estar a favor, evidentemente, ninguén vai estar en contra, creo eu, pero que non pode ser que na realidade se veña aquí o Partido Popular a este pleno a disfrazarse de defensor dos intereses de Ribadavia, do defensor do transporte público, do defensor de que Ribadavia está mellor comunicada, cando é o seu partido o que desde 2009 leva sistemáticamente empeorando as comunicacións en Galicia, incluídas as de Ribadavia. Entonces, bueno, evidentemente nos molesta bastante esa doble moral e evidentemente estando a favor tampouco podemos darlle voto a favor. Grazas, Brais. Manuel? Bueno, pois incidir un pouco no que dixo o compañeiro. Vamos a ver, isto que trae usted aquí non ten sentido algún. Aquí simplemente paraba un autobús Avanza, que creo que xa non para desde fai tempo, en todo caso isto tendrá que plantealo. Perdona, Mariluz, estou me dirigindo ao teu portavoz, se me interrumpes igual non me escoita ben. Sí, bueno, pero non ten que ver, hai unha cuestión de educación e cortesía, non fai falta dirixir. Entonces, me parece unha incoherencia total o que usted plantexa. Entonces, eu supoño que isto en todo caso será competencia dos seus compañeros no Congreso dos Diputados. Cando se reformou a lei do transporte público de Galicia, eu non sei se vostede todavía era diputado, non me acordo, pero penso que sí. E eu tamén aleguei naquel momento certas cousas. Entón, estivemos aquí o mapa constitucional, a competencia por as peculiaridades que ten Galicia que non respeta a dispersión territorial. E ustedes que fixeron a nova lei de mobilidade de Galicia, que suprimiron todas as líneas dos pueblos, que non pode vir a xente desde Avión a Ribadavia, non pode vir a xente desde Puente de Bar a Ribadavia, non pode vir desde Puente Barses a Castrelo, a Portegada. E ven agora demandando aquí. Eu entendo que isto é un pouco de cachondeo. O sea, deixaron desmantelado o Servicio de Transporte Público de Galicia para que os nosos paisanos, os que non saben usar unha aplicación, que si hai a posibilidade de chamar un bus, dígalle usted a un avó ou a meus pais, que chamen por teléfono, mira, me vienes a buscar avión, porque se chama unha persona, si, polo visto, pode ir o microbús buscar. No tema do ferrocarril, outro tanto é o mismo. Non fixeron nunca nada, nin estando no goberno do Estado, nin negociando as cuestións que teñen que negociar a nivel mobilidade. Entón, non vamos a votar que non, pero aquí o único autobús que paraba era o servizo de Autorres de Avanza, a línea de Madrid, e os demais xa non paraban. O Alsa era outro que podía parar, e nada máis. Entón, preocúpense de reforzar o servicio en Galicia. Ademais, recordo que vostede era diputado e non fixo nada, polo menos pola súa comarca, xa non me meto a nivel de outras comarcas ou outras provincias. Entón, bueno, pois absterémonos, pero a verdade é que isto é un sinsentido total. Gracias. Grazas, Manuel. César, o quenda. Moi ben, moitas grazas. Nada, simplemente agradecer a posición dos grupos que non se vaya a votar en contra e decir que si queren traer calquera outra iniciativa respecto a outro tema que a debatiremos no pleno a que nos presentamos hoxe esta. Gracias. Vale.
Vale, César, eu quería dicir tamén ao Partido Popular que o responsable legal da Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia é responsable legal para dar unha resposta axeitada ás necesidades dos veciños e veciñas en materia de mobilidade interior e sobre todo no rural. O último plan de transporte de Galicia, bueno, volve a dar as costas aos concellos e bueno, artéllase un plan de transporte pola Consellería de Infraestructuras e Vivenda que non soluciona as carencias do rural e dos veciños. Esta mañá lle quero contar aos compañeiros que tramitamos dende o Concello de Ribadavia a demanda de unha veciña de Sampaio na que, bueno, unha afectada se dirixiu ao Servizo de Mobilidade da Consellería de Infraestructuras, se dirixiu a eles para reclamar pois a supresión da parada que tendes Mariluz en Sampaio, non recordo o nome, Barrena, pode ser? Non estabas explicando, vale. A parada que tiñades en Sampaio, que se suprimiu, e, bueno, estes veciños reclaman que se recupere isto. Bueno, leváchelo ti, esta señora volve a reclamalo, e o Concello de Ribadavia volvemos a demandar pois ao Servicio de Mobilidade da Consellería de Infraestructuras pois que non se suprima e que se volva a recuperar esta parada, bueno, porque se trata de personas, bueno, maiores, bueno, a resposta que tivo esta veciña, estes veciños que asinaron, deixamos os móviles, a resposta que tiveron estes veciños despois de foi que lle trasladaron os horarios da estación de autobuses de Ribadavia, vale? Entón, por eso, volvemos a incidir, chamei ao Servicio de Mobilidade e volvemos a enviar a solicitude para que se recupere esta parada en Sampaio, porque, bueno, son persoas maiores que se paran en Ribadavia teñen que coller un taxi ou vir a pé se non teñen medios económicos para subir a Sampaio, vale? Entón, decir que nese sentido o Concello de Ribadavia tamén botamos unha man en que se apoie ese servicio en materia de transportes. Pasamos a votación. Votos a prol, votos en contra, abstencións. Ben, continuamos agora co punto número 9, mocións de urxencia. Non hai ninguna, non? Punto número 10, rogos e preguntas. Maite? Fago así como, eso, todas así, non teño moitas, pero, bueno, xa fago así todas de golpe, despois xa me vai contestando. Bueno, abriu a piscina sen problema ao final, imagino, o cal tamén unha moi boa nova. Despois quería preguntar as mesas que se retiraron da Veronza, que estaban, bueno, de madeira, que agora se puxeron as novas, se puideron aproveitar ou que se fixo con elas, ou se van colocar en algún sitio. Veciños siguen demandando desbroces. A min, concretamente, chamaronme 2 personas ao traballo para preguntarme que por que este ano estaban tan atrasados os desbroces en diferentes povos. E houve outro veciño que me comentou que en Presigueiro el xa decidiu coller a desbrozadora e limpar ali enfrente onde lle tocaba. Non vive en Presigueiro a persona que o fixo, foi visitar a un familiar e fixo. Entón, por favor, que continúen coas limpezas. Quería preguntar que non é con segundas intencións, nin con terceiras, nin con primeiras, porque a min tamén me deu bastante rabia que o acto de entrega de premios da Deor do Ribeiro fose en A Coruña. Me deu un poquinho de... Porque, bueno, hai que promocionar, pero eu que penso que hai moitos meses e moitos días do ano para promocionar en distintos concellos, en A Coruña, en Lugo, en todos os concellos, que a nosa DO ben o merece, pero, bueno, levar os premios ali agora non me pareceu. De feito,
non tuve unha ocasión de ver o presidente, pero así yo penso decir tamén. Pero só quería preguntar se o Concello de Ribadavia foi convidado. Só se eso, se foi convidado. Nada máis, despois comentar que tamén fun ao ambulatorio. As obras van, pero penso que van un pouco, como todo, as obras de Palacio van a espacio, penso que van un pouco lentas. Os baños, claro, só están habilitados as da parte de abaixo, por o que vin, que causa bastantes trastornos. Despois pareceume, porque o observei, que estaban polo menos aquel día, estaban os dous ascensores fora de servicio. Penso que é bastante habitual, e claro, eu atopeime con xente en muletas subindo polas escaleras, entonces eso, nós de feito vamos a sacar unha nota, xa o decimos aquí, porque nos parece que, claro, o proxecto é o que é, ou foi o que foi, pero se hai dous ascensores e están os dous fora de servicio, por menos un habrá que poñelo a funcionar para subir, sobre todo a segunda planta e a primeira. Creo que non se me esquece nada máis. Graciñas. Grazas, Maite. Si se abriu a piscina, as mesas da Veronza foron retiradas pola Deputación, non sei se se puderon aproveitar porque estaban en mal estado. Os veciños, o tema dos desbroces, tema de Presigueiro, pois mira, xusto se teño Presigueiro desbrozado, Presigueiro, teño as imaxes, Pozo da Lagoa, Picusa cortado do lado dos setos. Sabes que o tempo está como está, chove, dá o sol, e as servas, pois sí, estás desbrozando un día nun lado, o día seguinte te vas para outro, se te están medrando as servas, pero estamos moi encima, vale? O tema do acto da denominación de orixe Ribeiro, si fomos invitados, xo comentei a ti e falei contigo dese tema, que tampouco me parecía ben que se fixeran na Coruña, porque é unha oportunidade moi importante pois, para dar un pulo a Ribadavia, ao Ribeiro, visibilidade, traer xente a Ribadavia, e non desplazar a, bueno, con todos os respetos, a 4 persoas premiadas a Coruña. É unha oportunidade moi importante para estar na nosa comarca, e vender comarca, e promocionala, e, bueno, non sei, non coñezo motivo. Vale. Que máis? Ambulatorio, si, as obras van lentas, eu polo que sei, bueno, se dispararon os precios do material, e isto non era o que tal. O proxecto, para min, para nós, foi un remendo, bueno, moitas eivas, moitas queixas das compañeiras, das enfermeiras, bueno, non podo dicirche máis. Nada máis, me preguntaches, verdad, Maite? César. Ben, eu só quería facer un rogo, non sei se despois os meus compañeiros queren facer algo máis. Eu un rogo, a raíz do que foi sucedendo no pleno, o rogo de que se cumpla o regulamento tanto do pleno do Concello de Ribadavia como o regulamento orgánico que regula os plenos municipais, porque xa ten difícil encaixe legal o feito de que se producía antes, de que fale un portavoz do goberno en nome de todos cando a representación no pleno municipal é de grupos, non de goberno, pero xa a día de hoxe que haya dous grupos con menos representatividade que o Partido Popular que falen despois del é un incumprimento para min manifesto do regulamento, e entendo que o señor secretario pode decir algo ao respecto, porque os regulamentos din que a orde de intervención nos plenos é por orden de representatividade, e aquí hai un grupo con 5 concelleiros que ten que intervir de último. Entón, ese o rogo que nos correspondería intervir de último, senón que interveñan por detrás nos a dous grupos que teñen menos representatividade. Non sei en que momento, espérate, se falas de min, eu teño dereito a pechar, non? Pero nadie pechou, pechei eu. El fala como Ribeiro en Común e Manuel falou como PSOE. Non pode ser. Bueno, igual foi erro meu, pídoche disculpas, pídoche disculpas se foi erro meu o turno de palabra, tamén mo pudeches decir no momento, que a mí non me importa darlle a palabra antes a ti que a eles. Sí, César, pero, pero estou contestándoche que si...
si era por meu peche, eu como alcaldesa podo pechar. Si foi un erro meu por darlle a palabra antes a Ribeiro en Común que a ti, non me din conta, vino así, xa está, pero que pudechesmo decir no momento é ser subsana, vale? Sí. Vale, pois eso, tomámoslo en conta logo. Tendes algún rogo pregunta? De todas formas, isto se pode falar. Se hai actividade real no Concello por parte dos grupos, isto se pode falar en calquer momento. Hai que vir ao Concello de Xa está. cando e Levantamos a se sesión, fala. moitas gracias a todos e a todas, vale?